Facer valer Galiza e a proposta do BNG para combater a crise de prezos derivada da inflación, coa mirada posta na xustiza fiscal, o impulso á mocidade e ás pemes e a intervención no mercado eléctrico e da vivenda, entre outras medidas que teñen por obxectivo dotar a Galiza dunha alternativa á política de austeridade e os recortes do Partido Popular. Levamos presentado ao longo destes meses unha batería de iniciativas para loitar contra esta estafa e seguiremos a través dunha campaña coa que vamos a dar inicio no día de mañá e que terá lugar ás 11 na Rúa do Paseo. Imos a percorrer as distintas vilas da comarca, Trives, Caldelas, Manzaneda, o Carballiño, os concellos de arredor da cidade e tamén, por suposto, imos a facer unha campaña intensa no Concello de Ourense, nos barrios da cidade, pero tamén nas parroquias do rural, para convidar a todas aquelas persoas, primeiro a que nos escoiten, a que escoiten as nosas propostas, pero para convidálos a que se sumen á gran mobilización, á gran manifestación que vai ter lugar o 18 de decembro nas rúas de Compostela. Entre as medidas que propoñen está unha maior persecución do fraude fiscal e a suba de impostos aos grandes patrimonios. A suba das pensións e os soldos máis baixos ata o 60% do soldo medio actual. Para frear o incremento da factura da enerxía, o BNG propón a intervención da Xunta no sector eléctrico coa creación dunha empresa pública de enerxía.